Para min é unha honra que o Concello de Cambados pensase en min para ser a pregoeira desta festa, que non é calquer festa, esta é a nosa festa. Daban a unha do mediodía e na praza do Concello de Cambados centenares de cambadeses preparabanse para a festa máis agardada do ano. Dende o balcón, Merche Álvarez, presidenta de Galiciame, convertíase na primeira muller pregoeira da Festa do Albariño, na que é a súa edición número 66. É unha responsabilidade enorme estar hoxe aquí abrindo esta festa. Unha festa que comezou alá polo ano 53, sendo un encontro entre 4 amigos que disputaban para ver quen tiña a mellor colleita de albariño e sacaba o mellor caldo. Evolucionou ata chegar o que é hoxe, unha gran festa. Merche é veciña de Cambados, algo que se deixou notar nas palabras de agarimo que dende a praza lanzaban os seus conveciños. Tamén no orgullo que a pregoeira non foi quen de ocultar. É a festa pola que todos os cambadeses e cambadesas agardamos ano tras ano para volver a gozar dela, coa cal todos e todas nos sentimos identificados e nos produce un sentimento que só un cambadés pode entender. Para min é unha gran honra ser a primeira muller en dar o pregón inaugural da Festa do Albariño. Ante unha entregada audiencia, a presidenta de Galiciame louvou as características de Cambados e do Rei dos Brancos, que se ten convertido no buque insignia da vila. Nunca se imaginaron que ese pequeno encontro chegaría a ser a festa máis importante de Galicia, a segunda máis importante de España, e incluso ser unha referencia nacional e internacional, e que Cambados sería coñecido e recoñecido por ter un dos maiores tesouros que nos puido ofrecer a terra. Metida de cheo no seu papel como pregoeira, Merche Álvarez animou a cambadeses e visitantes a participar e gozar destas festas, dando paso a 5 días de celebración que revolucionarán a vila de Cambados. Deséxovos que o pasedes ben, que bebades amodiño, con sentidiño e sempre ca barriga chea. Viva a Festa do Albariño! Viva o viño albariño! Vivan as mulleres! Querémolas vivas!